Boas, eu sou Lara e xo vos falar de Nubes de evolución de Andrea Maceiras. A man de unha rapaza de tan só 19 anos cunha filla dun ano chamada Ángela. Ela traballa como limpadora na estación de buses e todas as noites cando chega á súa casa decide contarlle á súa filla algunhas historias que sucederon ali. Un día Amanda decide empezar a fixarse no que sucede ao seu redor naquela fría estación de buses. E chamalle a atención un rapaz louro da súa mesma idade e un home duns 60 anos que sentan nun banco a admirar unha pintada dunha frase escrita recentemente. Cando Amanda, por ordes do seu xefe, ten que borrar aquela pintada, os homes pídenlle por favor que non o faga. A ela pareceu interesante esta actitude polo que decide pasar os seus 15 minutos de descanso con eles, pero, aínda que os primeiros días a conversación non fluye, pouco a pouco vanse facendo amigos e pasan de sentarse naquele banco a unha mesa na cafetaría. Co paso do tempo, decátanse de que todos teñen algo en común e que están sós e non son felices ca súa vida, polo que deciden propoñer un reto, que ata que non solucionen as súas vidas coa mesma frase ca que se xuntaron, non volverán a atoparse. Pero eu non che contarei o que pasará, senón que terás que lelo ti se o queres saber. Ora vou vos falar un pouco da miña opinión personal, comezando pola miña personaxe favorita, que é Ángela, a filla da Amanda, que a pesar da súa corta idade, a min pareceume moi simpática e moi espabilada pa súa idade, xa que moitas cousas entendías cando un rapaz da súa idade non o faría. Eu recomendaría este libro a case todo o mundo, xa que é unha novela moi fácil de ler, aínda que as primeiras 40 páxinas a mí non me engancharon moito, o resto da historia lina super ben e foime moi interesante. Agora vou vos falar un pouco da escritora, Andrea Maceiras. Ela naceu o 6 de novembro de 1987 na Coruña. É doutora en Filoloxía Hispánica e licenciada en Filoloxía Galega. Actualmente compaxina a súa labor de escritora co seu traballo como profesora. Gañou 4 premios, os cales son Premio Jules Verne o 2015, o Premio Lazarillo no 2018, o Premio Merlín no 2020 e o Premio Raíña Lupa no 2021. Algunhas das súas obras son O que sei do silencio, Europa Express e Que me pare o corazón se te esquezo. E ata aquí o meu resumo de Nubes de evolución, espero que vos gustara e que vos animase a lelo.